Recoñecidos artistas a nivel internacional e numerosos músicos locais compoñen o cartel da cuarta edición do Festival de Arpa de Noia. Desenvolverase durante a primeira fin de semana de agosto no marco incomparable da Igrexa de Santa María Nova. Haberá tamén concertos na Praza do Tapal e no Coliseo Noela. Se celebrarán tanto en esta maravillosa iglesia con este sonido pois tan bonito para este instrumento, xunto ca Praza do Tapal, ese concerto inaugural que sempre facemos no Coliseo Noela, e que sempre pois tanto éxito ten e tan ben queda, non? Creo que é un das actividades que, pois que máis gusto dá organizar, algo cultural internacional, que como moitas veces falaba con Rodrigo, tanto en Galicia como no norte de España, pois creo que non hai ningún, e que nós temos que coidalo e intentar melloralo. O festival mesturará as mellores figuras das arpas europea e latinoamericana cos artistas locais nun ambicioso proxecto de colaboración para a produción de eventos musicais. Unha primeira liña, que son as arpas europeas, que son as que deron sentido a este instrumento que se tocara en Galicia e que hoxe en día xa estudiantes e xente xoven aprendendo, igual que está pasando en Francia ou en Irlanda, que as arpas se están poñendo absolutamente de moda e hai moitísima xente xoven nas escolas. As arpas europeas, decía, por unha parte, cos seus representantes mellores, por outra parte, as arpas latinoamericanas. Latinoamérica é un fervedoiro deste instrumento de creatividade e tamén unha particularidade é que hai moitísimos intérpretes novos e xente xoven aprendendo o instrumento en todas partes de Latinoamérica. E despois hai unha terceira vía de traballo, a terceira liña, que son implicar aos grupos e artistas, músicos locais. Músicos da talla de Camille Lebec, Triona Marshall, Ismael Ledesma ou o artista revelación Eduardo Viveros Colín dan idea do alto nivel deste festival que encherá Noia de música a 1 de agosto. Para os que aínda non o teñan claro, aí vai un adianto do que se poderán atopar. A artista Marta Quintana ofreceu un mini concerto durante a presentación do festival.